Estamos aquí nesta segunda semifinal da Final Four Senior feminina. Bueno, estou aquí con Alejandro Arias, adestrador do Calvo Xiria, e Anxo Otero, adestrador do CDC Lavadores. Bueno, imos empezar por ti, Zarra. Bueno, contame un pouquiño, como esperas a resposta da xente? Porque ao final xogades na casa. Bueno, boas tardes a todos. Estamos encantados de poder disputar outra Final Four aquí ca nosa xente. Bueno, seguramente vai responder porque responde todas as semanas, así que contamos con eles. Bueno, Panchi, ti contame un pouquiño, porque antes xogouse a primeira semifinal senior feminina, contanos, que tal viches esta final? O final, dai resultou gañador o Cangas, e calquera dos equipos que gañedes agora e virvos enfrentar a eles. Pois foi unha final bastante igualada, con dous equipos que mostraron un bon nivel. Ao final levou na Cangas, eu creo que tamén por un pouco fondo de banquillo e demais, pero, bueno, un pouco que se esperaba, non? Calquera partido destos vai ser moi igualado, calquer equipo pode levar o partido. Agora voulle dar un pouquiño a volta a pregunta que estaba facendo antes de puntos débiles e puntos fortes, e tesme que dicir cada un punto débil e un punto forte do voso propio equipo. Non, bueno, eu non vou descubrir as miñas armas, nin para que me ataque Panchi, nin para que busque solucións antes de tempo. Solo sei que nos ganaron os dous partidos da tempada e dicen que a terceira vai a vencida, así que vamos a ver que pasa. Bueno, Zarra non se molla, Panchi, ti mollaste ou que? Bueno, que dicir, é que Zarra está moi pendiente, non? Bueno, nada, aquí non se molla ninguén, pois nada, teremos que ver agora os seus puntos fortes e puntos débiles de cada equipo. Moita sorte aos dous, empezamos agora coa segunda semifinal senior feminina. Pois xa estamos de volta despois desa entrevista que acaba de facer Cati aos dous adestradores dos equipos. Xa estamos aquí preparados. Cambio de compañeiro neste segundo encontro da tarde. Pablo, moi boas, como estamos? Chali, moi boas tardes a todos. Pois vamos a ver unha semifinal onde, bueno, o equipo anfitrión Xiria aposta por facer esta Final Four e ademais, pois, bueno, Lavadores, un partido que previsiblemente vai ser igualado, non? Vai ser igualado, era o que, mira, comentaba ahora Zarra aí na entrevista a pé de pista. Lavadores ganou nos os dous partidos da tempada, pero, bueno, nós temos ese factor de xogar na casa, de ter a nosa afición. Quero pensar que sea positivo, non negativo, por un tema de unha extra presión, pero sí, presupónse, igual que vimos na primeira semifinal, un partido moi igualado, onde quizás eu valoro moito o tema doulle moita importancia o tema dos erros, das perdas de balón, dos nervios, de como afrontar eses inicios de partido que poden marcar ao final o devenir de todo o partido, pero de primeiro sí, presupónse un partido moi igualado. Pois xa estamos mirando como apoyan aí as xogadoras do Lavadores a súa compañeira que recentemente pois tivo unha lesión de gravidade. Este bonito xesto das súas compañeiras entregándolle esa camiseta co seu número feito como é blanco, por non miramos de todo ben, pero ese número entendo que é feito co nome de todas. Sí, é o número 88, creo que me parece ver. É o nome de arriba de Iria. Aí están dando esa... que ves a Iria un poquinho emocionada. Que bonito, non contaba con iso. A verdade que é un bonito detalle nun partido como hoxe, como de importancia que ten. Pois xa preparadas os dous conxuntos para facer esta presentación e deixámosvos a presentación dos equipos. Boas tardes de novo. Boas tardes de novo a todos e a todas e benvidos a esta segunda semifinal de categoría
Senior Feminina. Os equipos que se enfrentarán serán o CDC Lavadores Vigo e o Calvo Xiria. Comezamos co equipo visitante CDC Lavadores, que forman con número 7 Raquel Santomé, 9 Candela Franco, 10 Alexandra Valde, 11 Antía Fernández, 12 Antía Esteves, 13 Paula Alonso, 15 Sonia Rodríguez, data 6 Uxía Ferreiro, data 7 Naira González, data 9 Maya Moledo, 26 Mara González, 27 Marta Rodríguez, 39 Raquel Santos, 47 Uxía González, adestrador Anxo Otero, ayudante adestrador Juan Lampón, oficial Mabel Martínez e oficial Manuel Costa. Por parte do equipo da casa do Calvo Xiria, 1 Nadia Vázquez, 3 Nerea Varela, 4 María Patiño, 6 Aida Vizcaíno, 7 Lara Souto, 8 Uxía de la Torre, 10 Tamara Pombo, 13 Minia Calvo, 14 Mara Garaballa, 15 Natalia Solís, data 7 Marta Gómez, 23 Elena Segade, 24 Sheila Ferreiro, 27 Valeria Figueroa, 39 Andrea Díaz, adestrador Alejandro Arias, ayudante adestrador Daniel Angeriz, oficial Samuel Castiñeiras, oficial Julio Ferreiro. Árbitras que dirigirán este encuentro Leire Fernández e Soraya Belenda. Notadoras e cronometradoras Nerea López e Nerea Bouzón. Delegado federativo Aurelio Barreiro. Moita sorte a todas e desfrutar do espectáculo. Pois xa se fixeron as presentacións, vemos como se saludan os equipos con esas dúas pancartas, ese balón oficial da Final Four. Decíamos, presumimos un partido moi competido entre os dous conxuntos, Pablo. Eu miro a dereita, miro verde, miro a izquierda, miro verde. Estamos nunha grada que hoxe xogan os dous equipos casi na casa, Compartimos cor. Nós xogamos de verde, xogamos a nosa camiseta principal. Pero si vese bo ambiente, Lavadores tamén trouxo moitísima afición, tamén xa nos anteriores partidos os conxuntos trouxeron a súa afición, a súa xente. É verdad que está se vendo un ambiente ao longo deste sábado moi bonito. Pois vemos aí a sobreimpresionada nas vosas pantallas a alineación de todas as xogadoras do Calvo Xiria. As indicacións por detrás que lle está a trasladar Zarra as súas xogadoras. Igual que preguntábamos tamén no partido anterior, Pablo, tú falabas das pérdidas, pero creo que un dos puntos fortes que pode ter o Xiria quizás é a portería, non? Nadia pode ser unha das mellores porteiras da categoría. Estás dicindo as mellores, non vou dicir tampouco, pero para min é a mellor, sinceramente. Non, creo que é unha das claves. A aportación de Nadia, a aportación defensiva, que o Calvo Xiria poida correr esa primeira oleada, que é algo que lle gusta moito. En función deso vai ser o Xiria vai verse. Si ve que esa parte funciona, despois vai subir un poquinho máis arriba e seguramente en ataque vai aportando, pero para min é unha clave que nadie este acertada no día de hoxe. Pois vamos a ver tamén como están de acertadas as xogadoras do Lavadores, que tamén lles interesa ese xogo rápido, dous equipos moi novos, igual que os equipos que se enfrentaron na primeira semifinal.
E vemos aí as xogadoras do Lavadores que hoxe van a vestir de esa cor rosa, como podedes ver nas pantallas agora mesmo, saludándose. As xogadoras do Xiria tamén entrando a pista, que van a ser as encargadas de comenzar defendendo. E vamos a ver como nos sorprenden os dos adestradores en busca dese posto para a final, para completar esa final. E o Cangas, que tamén xa están por aquí algunhas das xogadoras pola grada, agardando o rival tamén. Sí, a ver, tema de ver un pouquiño como discurre este partido. Ao final xa se coñecen, saben como se xoga. E bueno, sempre despois de gañar gusta ver, estar máis relaxado, cos teus, tomar un pouquiño de detalle, pero ao final, xa digo, os equipos conócense e non hai moito que descubrir agora mesmo. Pois arranca o partido. Vemos que o Lavadores sale con Sonia no extremo esquerdo, con Uxía no lateral esquerdo, con Maya no centro, e aí vai o primer gol xa. Sen moito aderezo, un primeiro, un para un, e un moi bo gol de Uxía. Moi intensa defensa do Lavadores aí cos primeiros contactos. Como en todos os partidos, xa menos de 30 segundos un gol. Sí, ataque moi rapidísimo por parte de Lavadores, esa finta a punto débil de Uxía. Calvo Xiria, que como sempre sacou rápido, pero foi un bo repliegue de Lavadores. Ui. Ollo que se pode facer moito daño no tobillo, Púdose facer moito daño no tobillo a porteira do Lavadores. Cuidado que Antía foi un xesto un pouco... Aí vamos a ver a repetición como o lanzamento, por certo, moi bo lanzamento, pero torceu o tobillo con toda. Vamos a ver aí, xusto aí. ¡Ah! Que dolor. A ver se pode seguir a porteira. Recordemos que a porteira, no caso de poder seguir, non pode. Xa é mala sorte, non? Na primeira acción, sí que é verdad que o balón rebotou no longueiro, no momento de apoiar, batiulle no pé, non apoiou ben, non foi un esguince ou unha torcida moi grande, quizás, parecían nas imaxes, pero sí que parece que é moi doloroso. Unha pena para a porteira de Lavadores. Esperemos que non sea nada. Reanuda o seu encontro. Aí vai Maya xogando outra vez para Uxía. Uxía que busca, Maya que traslada. O Lavadores que saliu, bueno, levamos solo un minuto, pero parece que o Lavadores saliu como con un puntiño máis, non? Que Uxía, que estaba así un pouquiño máis calmado en ataque. Dicimos que os partidos son moi largos. Que ven aí, moi ben a xogada e moi ben a defensa por parte de Tamara. Vamos a ver ahora Uxía de novo. Continúa o balón aí, Maya que busca. Balón para Raquel, que traslada de novo para Uxía. Que boa, ten moi boa salida a punto débil Uxía, Sí. Saliu dúas veces, forzo, penalti. E vamos a ver que máis será encargada de lanzalo. Segunda acción para ela, primeiro foi gol, agora sacou uns 7 metros. Vai Paula contra Nadia, e gol. Arranca 2 minutos 0-2 esta segunda semifinal. E vemos aí Aida no centro, xogadora zurda do Calvo Xiria. E bueno, o dicíamos tamén nos outros partidos, Pablo, por moito que os partidos empecen con unha diferencia grande, isto vais a axustar. Son partidos nos que buscan os dous equipos para un erro aí por parte do Xiria, pero unha vez se solten estos nervios dos primeiros minutos, xogar como local non é sinxelo. No, para nada. Uxía outra vez, máis con unha afición que se está volcando, que están entrando tamén os rapaces e rapazas da base nos dous fondos deste pabellón, deste precioso pabellón Vila de Noia. Bueno, teñen que sacudirse un pouquiño os nervios, non? Sí, moitos din que xogas na casa, tes ese plus, pero eu non teño xogada fases aquí en Carballo, e agora hai gol de Marta, e a veces podes ser en contra túa, o tema de xogar na casa, presionaste máis, estás ante a túa xente, máis nervios. Hai que saber leválo, que no mellor o leve creo que vai ter un puntiño máis a favor de
de cara a afrontar o encontro en sí. Pois os goles sempre axudan. Primer gol do Xiria. A verdad que o ambiente que hai nas bancadas é espectacular. Aí vai Maya buscando entre as pernas, supera a Nadia. Repetimos unha das claves para que o Xiria esté 100%. Moi ben aí. Agora Elena, dentro do extremo dereito, contrarrestou rápido ese gol de Lavadores. A ver si, como dicías antes, estos goles intentan quitarnos un poquinho de nervios, de presión, podemos soltarnos un pouco, temos boas novas, volve Antía a pista por parte do Lavadores. A mellor ahora porque está quente, a mellor non lle nota tanto, a mellor veremos despois do partido. Mañán seguro que tampouco lle dou, se xoga o que se ten que xogar, seguramente. Mañán tampouco lle vai doer. Vemos aí, mentres falábamos desa recuperación da porteira do Lavadores, o bo gol de Maya, que leva 2 goles xa. Ese gol a pé cambiado en apoio, moi bo lanzamento. Vamos a ver que prepara agora o Xiria para este ataque. Vemos que Aida levanta a man. E o que sí que estamos notando é que xogan, bueno, os equipos un poquinho lonxe, non? Todos, sen distinción. Tamén os masculinos pola mañán, pero despois acaban movendo dese balón e acercándose moito. Os clásicos procedementos, primeiro moves, un desdoblamento, un cruce así para iniciar, para non ter que un inicio tan rápido e despois si acelerar un pouquiño. Moi ben ese blocaje, e ollo que non era unha mala decisión por parte de Lucía ese lanzamento, porque estaba moi ben executado, pero está moi activa a defensa. Ollo ese lanzamento cerrado, pisando. O igual que no partido anterior, tamén moi inteligentes aí nese caso as xogadoras do Lavadores, porque se rexeita o lanzamento a xogadora do Xiria. Estamos falando de que hai unha advertencia de pasivo. Está xogando nestes primeiros 5 minutos un pouco a placer nesa zona central os Lavadores, non, Pablo? Non hai moito contacto, temos que sair un pouquiño máis, tempo morto de Zarra, que vai incidir seguramente en tema defensivo. Salir un pouquiño máis, chocar, molestar ese lanzamento. O Xia está sacando ese brazo, Maya agora foi... No es nada que no hayamos hablado, ¿vale? Y hay una jugadora que tienes ahí más profundo, ¿vale? No puede lanzar sola. Lo que sí, es una defensa 6-0 con mucho espacio, ¿vale? Y está una aquí, otra aquí, otra aquí. No importa, mandamos el procedimiento y vamos a aprovechar los deslizamientos por detrás. Vale, pero al nuestro, ya ha desdoblado Tami. ¿Qué procedimiento tenemos de desdoblamiento de primera línea contra 6-0? Xa, pero digo que estaba ben, porque está moi arriba. Pero lo vamos a aprovechar con nuestra jugada, con nuestra acción, ¿vale? Sabemos a lo que jugamos. Vamos a lo que jugamos. Venga. ¡Un, dos, tres, Xiria! Vamos. Manda. Pois sempre está ben despois, bueno, as puntualizacións que decías tú, non, Pablo? Esa profundidade, un poquinho máis, que teña un poquinho máis de profundidade defensiva, pero tampouco está mal parar o partido despois de 5 minutos, sacudirse a presión e recordar un poquinho o plan do partido, non? Que foi un poquinho que acaba de decirlle Zarra as xogadoras. Sí, non é nada distinto ao que estuvamos falando hasta ahora, é dicir, previo en esta semana. Hai que sair un poquinho máis, chocar, molestar ese lanzamento, axudarlle a Nadia, porque ao final, se non lle saes, Nadia sí, é boa porteira, pero ao final necesita ese apoio, esa axuda da defensa para poder deter os balóns. Moi ben, agora Uxía e Alexandra na defensa do Lavadores. E vamos a ver se materializan ese ataque as xogadoras de Carballo. Move a bola aí Aida, xoga a súa compañeira, que ven a finta de Lucía, que busca a Aida, que se levanta e balón por fora. Ollo que pase. Están as xogadoras de Carballo un pouco despistadas, estaban agora. E aproveita a xogadora número 15, Sonia, para batir a porteira e por ese 2-7 no marcador. Non tuvemos moi atentos, a verdade que replegáramos ben, estaba Sonia sola, pero eu creo que por darlle as espaldas ao balón non pudemos cortar ese pase. Moi ben esa xogada, e decíamos tamén, apuntábamos pola mañán, que os cortes de pivote a zona de balón fan moito daño a defensa. Ollo aí, dobles, ben indicado por partes da colexada. Agora ese balón que se vai perder, non. Vaya paradón. Vaya paradón. Foise con todo o pau curto aí
Antía. Que se tiña unha pequena molestia que en quente xa non lle doía despois desta parada, creo, Pablo, que non lle vai doer nada, Moi ben a falta en ataque que acaba de sacar tamén Lucía. Agora xa o partido colleu ritmo. Vamos a ver agora o Xiria como entra aquí. Moi ben, parada de novo de Antía. Quizás agora unha precipitación por parte de Tamara, non neste lanzamento despois de recuperar. Non era a mellor decisión ese lanzamento en apoio, pero, bueno, toca defender e intentar recuperar un balón. Necesitamos o mellor un contraataque directo de primeira ou segunda oleada, un gol fácil que lle chamo eu, para ver se nos dá ese plus de motivación, de enerxía para revertir. Ahora de momento, xa digo, o Lavador está moi acertado, moi ordenado e con moita efectividade. Moi ben aí. Parece que están encontrando tamén o punto ahora as xogadoras do Xiria en defensa. Moi ben as axudas acaban de facer despois desta defensa. Aí tanto Tamara como Sheila. Moi ben, xa é outra cousa, xa se está mirando outra actividade. Ademais Lucía ali está axudando tamén moi ben as súas compañeiras. Apoyada por Marta Nino, exterior esquerdo, Kevin Maya con ese pase. E agora sí, Nadia xa toca o seu primer balón. Intentou sorprender ali Sonia con ese chute rápido, pero estaba moi ben colocada a porteira. E parada de novo, vai de porteira esa cousa. Sí. A verdad que Antía, desde que saliu despois de recuperarse desa lesión, por así decirla, está tendo unha efectividade moi grande. Que ven agora. Nadia ahora chegou a tocar, pero acabou entrando. Como trasladou aí a Alexandra cara a Raquel, a xogadora zurda do Lavadores, que pon o 3-8 no marcador. E vamos a ver que prepara Xiria para este novo ataque. Xa estáse pasando rápido o partido, que xa pasaron 10 minutos casi, Está entretenido. Sobre todo porque está sendo un ritmo moi alto, con accións moi rápidas de recuperación ou contragol, por así decirlo. A verdad que sí, son casi 10 minutos. A verdad que o ritmo é moi alto, está pasando todo moi rápido. Vemos aí a Tamara no centro agora, con Aida no lateral dereito. Tamara que busca, se levanta. Ese tiro rápido, penso que tamén sorprendeu a Antía. Lavadores que non deixa de correr, Aí se le va, outra vez precipitación por parte de Alexandra, seguramente agora lle pedindo Pancho un buquiño de calma, aínda que lle reforza ese lanzamento. Vamos a ver, é unha boa acción, creo eu. Ten ese bo lanzamento en proximidade, foi se desviada. Sí que podes decir un poquinho de calma, pero ao final estaba ben tomada a decisión. E agora hai 7 metros, o primeiro para Calvo Xiria. Por esa defensa interior, ben sinalado por parte das colexadas. Vamos a ver, vaya golazo de Marta. Lanzamento durísimo. Que o primeiro balón que toca a xogadora, non? No, errou un lanzamento dentro do extremo. Que lle parou a Antía, aquela que foi con todo o pau curto. Ostras, pero tamén o Xia respondeu perfectamente, Como está isto? Non paramos, pero bueno, redúcese un pouquiño a distancia no marcador. 5-9. Aí vai o Xiria que ven aí dai xogando con ese bote, balón de novo para Tamara e gol. Balón de novo para Tamara. Parecía que a xogada quedaba en un golpe franco, pero sacouse ese pase Aida sobre Tami que estaba aí no 6 metros. Recortamos as ventaxas, 6-9, parece que as sensacións van mellorando para o Calvo Xiria, pero de momento están os dous conxuntos. Sí que é verdad que están aparecendo as gardametas, pero a efectividade está sendo igualmente moi alta por parte dos ataques de ambos os conxuntos. Moi ben, agora filtrado ese balón para Sonia, que continúa cara a Raquel. Que onde puxo ese balón agora a xogadora do conxunto vigués. Vemos aí que xa sen respiro ataca o Xiria. Que moi bo lanzamento, moi bo lanzamento, moi ben cambiada por parte de Tamara. Lucía, que é a máxima goleadora do Calvo Xiria, importante tamén. Falábamos antes de Nadia na parte defensiva. Na parte ofensiva, a dirección de Aida e sobre todo a aportación de Lucía van ser importantes para o Calvo Xiria.
Temos aí a ida de novo. Que ben. E, bueno, pode ser, porque nese último paso creo que tamén dubidou a propia Eu Aida. creo que a idea dela non era pasar a pivote de primeiras, tuvo que dar outro paso máis hasta encontrou a Sheila, que pode ser que se foran eses pasos. A Alexandra e a xogadora que intentou entrar pola defensa de Carballo, do Xiria. Se lle escapa o balón agora, corre, a ver Nadia, se mira as súas compañeiras. Estaba por outro lado Marta. Un 6-9, un 6-10, que ben, que pena. Agora parecía que non iba a arriscar, pero arrisca. Moi ben, Aida que rouba ese balón. Aí vai a zurda de Carballo, cara adiante. Xoga con Elena, dentro. Moi ben. Ahora Aida foi quen de cortar porque mirou o balón. Antes naquel contraataque que decía que iba Sonia sola, todas as xogadoras do Calvo Xiria estaban dando a espalda ao balón, dai que non viran. Ahora Aida sí que o viu e puido cortar e puido asistir por nese contraataque a Elena. 7-10, vemos que agora Calvo Xiria fai un cambio, dalle ese respiro a Aida para que penso que atacar no seguinte ataque sale Natalia nese centro defensivo. Moi ben as impares, que ben Elena nesa impar que non lle permitiu seguir o balón. Cara Marta, facendo panchi cambios no seu equipo. Que ben Maya, como continuaron o balón. Nadia volve a tocar outra pelota. Vamos a ver aí Elena que estuvo a piques de pisar, pero non. Con 8 no marcador, xa lle está encontrando un pouco o pulso o partido. Xiria está cómodo. Repetimos, xa se ve este pabellón Vilar de Noia moito máis verde Xiria que claro, verde Lavadores. Máis accións así rápidas de recuperación, de saque rápido de Nadia, anotar estos goles de contraataque, dache pa o equipo e máis pa afición. Moi ben agora Naira nesa acción directa con esa finta de brazo que pon 8-11. E vamos a ver agora con que nos quere sorprender Aida en ataque. Movo balón Xiria. Elena que sale a apoyar, balón para Aida, de novo Lucía, que ven esa finta, levanta esa xogadora. E ollo con eses contactos laterais sí, tamén. esos de desplazamento, como non estés de fronte a xogadora lanzadora, pois pode ser considerado mellor os colexiados, ou neste caso os colexiadas, ou mellor algo máis a sinalar. Move de novo o balón o Calvo Xiria. Vemos aí que manda circular a Marta. E aí eses 7 metros indicados pola colexiada por Soraya. Vamos a ver agora. Se volve a lanzar ca mesma eficacia e violencia que o anterior. E repite. Gol para o Xiria. O mellor localización non, pero violencia. Marta é unha xogadora que lanza moi duro, moi forte, tanto dende extremo como do pivote. É verdad que é moi segura nesa faceta a xogadora. E agora gran parada de Nadia. Viñámoslo dicindo, estás encontrando moito máis a gusto Xiria na defensa. E agora fixeron non fixeron cambio do oponente, deslizou o 3 por detrás e a segunda seguiu ca lateral que viñou o cruce e precipitou o lanzamento de Maya, que fixo que, como falabas tú tamén ao principio, Pablo, se a defensa aporta, a portería para e vai Natalia. Ao final é molestar a xogadora lanzadora ou uns brazos xa simplemente axudan moito a porteira, daí que Nadia este aportando moito máis. Moi ben aí os pasos. Estamos sacando moito as cousas positivas ao Calvo Xiria desas accións de xogadoras desdobladas ou as propias pivote, como foi agora con Natalia. Está sendo que lle está dando máis problemas a Lavadores agora mesmo ese xogo da xente que está pola línea de 6 metros. Aí de novo Maya que ven traslada ese balón cara Raquel. Maya que move rápido con ollo que ven a finta. Boa axuda aí de Tamara. Vemos aí como se levanta Naira, xogadora dos Lavadores. De novo erro dos Lavadores.
para o primer balón que pode supor o empate. Volver a por as Sí, tablas no despois marcador. creo que foi máis 5 para Lavadores, creo que un 3-8, creo recordar. Pasada esta Ecuador da primeira metade poder empatar vai ser algo importante, quere dicir que o Calvo Xiria resfíxose dese mal inicio. Que bo agora. E agora moi ben, está xogando moi ben o Xiria. Entra Lucía por ese espacio entre 1 e 2. Moi ben a defensa, están moi activas as xogadoras do Xiria. Eu penso que Panchi non vai tardar en pedir tempo morto. O mellor espera un poquinho, porque tampouco está xogando mal Lavadores, está encontrando accións boas. O que pasa que agora xa se asentou no partido. O Calvo Xiria está defendendo moito máis forte. Agora tendo aí a Lucía e a Natalia no centro, con esa xogadora que lle está imprimindo velocidade a Mini ali no segundo. Aí vai Raquel de novo, e polo corto outra vez. E ese choque fortuito. Non está, é o que dicías, non está xogando ben mal Lavadores, perdón. Está tendo continuidade, está lanzando cando ten que lanzar. Sí que é verdad que a defensa do Calvo Xiria subiu un puntiño, está aparecendo tamén Nadia, pero non quere dicir que este mal Lavadores, sino que está máis acertado o Calvo Xiria. Aí que o mellor Panchi diga, bueno, tampouco vamos a esperar, ¿no? Exacto. Vamos a ver agora a Mini aquí neste lateral dereito que ven a finta caro o punto débil. Moi ben aí Alexandra impidíndolle que continuar ese balón cara a zona central. Minia de novo que se levanta. Pasos, sí, non? Tamén esa indecisión. Esas dúbidas, outra vez igual que na anterior de Aida, esas dúbidas de pasar a pivote, lanzar. Fixo que cometer esa infracción. Que ven aí a finta. Ese golpe que fixo que se trastabillara a xogadora. Golpe franco, creo. Están posicionados para penalti, pero pitou. Eu penso que foi porque golpe franco. Eu penso que sí, pareceume que hubo despois dese contacto, que sí que son 2 minutos, moi acertado por parte das colexadas, porque despois a xogadora do Lavadores, Raquel, o que fai é apoiar o balón no chan, e despois aínda dá un par de pasillos máis. Non pode haber esa continuidade. Lógicamente, se non fixar esa infracción serían 7 metros, a exclusión está ben sinalada, pero a continuidade non podía dala. Moi ben agora tamén sinalado, porque Nadia fixo iso fora da área. Fora da área, correcto. Entón, nada, ataque novo, esta superioridade para o Xiria. Ahora está explicando as colexadas a Mara Garavalla por qué. Que ben, como continúa ese balón cara a extremo e se lle escapa. Moi ben xogada, superioridade por parte dos Lavadores. Sí, chegou con bastante ángulo ese lanzamento dentro do extremo de Marta, pero o lanzamento foi se lle buscou ese pau largo, pero foi por bastante, pero ben xogada esa superioridade. Ahora veremos algo Xiria que non retira a Nadia, prefiere xogar o 5-6. Tú, Pablo, que prefieres? ¿Quitar o porteiro ou non? Isto é moi personal, non? Pero creo vaya gol agora. Gol en contraataque de Marta Rodríguez. Sempre cando teñas ben entrenado, ben xogado, ben falado, pódelo retirar. Pero a veces incluso cando xogaba eu, a veces xogabas mellor incluso con 5-6, movíaste máis, tiñas máis desdoblamentos, encontrabas mellor solucións que ao mellor con 6-6. Pero bueno, xa digo, pa gustos. Bueno, tú eres un central que resolvía moi ben as accións, así que tampouco era moi difícil, Dizo, o comenta un que o sufriu. Sigue, ahora despois do erro do lanzamento tamén do Xiria, que se precipitou. Boa man de Tamara aí. Agora Niña pode que se precipitara un poquinho con iso de ser 5 no campo, non? Calma, mover. Igual que falábamos ao principio dos ataques. Un movimiento, sacar un extremo, un desdoblamento que volve, sobre todo estando un menos, que pasa o tempo, un ataque largo. Si despois, bueno, non acaba en gol, pois, bueno, por menos gastaches esos segundos, ese tempo para poder recuperar que non che ataquen en superioridade. Moi ben encadenados os cruces, e moi ben cambiado tamén o lanzamento por parte de Lucía, unha mágoa que se marchara. Moi ben o replegue agora de Minia, que frena esa posibilidade do gol. Ollo que contesta rápido Maya, que lanza en apoio.
esta xogadora que estuvo en Porriño, que alternou, creo, ano pasado algún adestramento co conxunto de División de Honor de Liga Iberdrola, e que nestas accións se nota, non, esa calidade desta xogadora de Tui. Ten un lanzamento en proximidade moi forte, hai que sair un pouquiño máis. Igual que antes a Uxía. Wow, que clase. Agora Lucía de novo o mismo pasa con modificando. Lucía. Tens que salir. Sí que é verdad que anota agora despois de 2 erros de lanzamento que estaban ben seleccionados, cambiando, que por mala sorte para o Calvo Xiria non entraron, pero a decisión era boa. Son xogadores que hai que sair un pouquiño máis, porque senón teñen moitas posibilidades de anotar. Maya mandando aí as súas compañeiras. Move, que ben, intenta saltar o pase moi ben esa impar, Moi ben esa Sí, impar de línea. algo típico no Calvo Xiria, ese salto impar das xogadoras que están defendendo de segunda, como agora é Tamara. Oi, que ben. Provoca o erro de Maya, non era mala idea, pero esa molestia de Tamara fixo que co pase non fora o correcto e saíse de banda. E vemos como entra agora no lateral dereito Mara González para defender estes últimos 7 minutos xa de primeira metade. Que ben esa armanza agora do Xiria aí. Que moi ben, agora sí, non foi dentro da área. Non foi como a acción de Nadia anterior. Move o balón o Lavadores, Alexandra no centro. Balón para Mara, que continúa para Naira. Alexandra que quere buscar, continúa cara ao seu extremo dereito. Moi ben, Nadia agora tapando. Moi ben a defensa do Quedouse quieta aí no pau curto. A verdad que non tiña moito ángulo. Pero sí, é o que dicías, unha boa defensa, axudas. Ese pase máis que dou Lavadores, pero o lanzamento non era nunha posición moi sinxela para a xogadora. Está caída, que se levanta, ollo a Lucía que busca outra vez. Un golpe aí levou a xogadora, non? Pero tamén está intensa a defensa do Lavadores, ahora meteu pernas frescas con xogadoras que están axudando. Panchi, ese, como colleu ese balón aí, que ven ese cruce, e outra vez, de novo moi ben o blocaxe, moi ben cambiado, e a ver se colle ese balón, creo que se vai escapar. Balón para Nadia, que agora sale de novo Aida. Vemos que digamos, los conxuntos a mínima que intentan poden salir, non están ao mellor quizás moi acertadas, pero aunque estén errando, siguen sacando ese rápido contraataque, non rehuyen dese contraataque directo por tanto de recuperación como de parada da gardameta. Vemos aí de novo Lucía, outro blocaxe da defensa, ollo aí que pode haber outro pase, este sí, parece acertado, e transforma Marta Rodríguez. Vi un poquinho dubitativa Nadia aí no momento de ir a cortar ou non, porque temos un problema, por solo así decirlo. Solo está Nadia, non? Solo está Nadia. Levamos todas as empadas solo con Nadia, é un risco. Ao final nesas accións tens que estar moi segura de cortalo, pero a mínimo erro podes deixar o teu equipo sin gardameta. E a ver quen é a valente que se pon despois. Acaba de lanzar Lara Souto, unha xogadora que ano pasado fixo moi boa Final Four juvenil na Guarda. Vamos a ver. Unha xogadora que está aportando moitísimo, sigue sendo xogadora juvenil este ano, que nese lateral esquerdo está nos dando cousas moi positivas. Agora entrou para darlle un cambio a Lucía, que nos últimos ataques decidiu uns lanzamentos a mellor non a mellor decisión, con axuda con blocaxe e un parada de Antía. Apareciu el Lara, a primeira que tuvo lanzou, porque non dubida, pero volviu a aparecer Antía máis esa defensa do conxunto vigués. E ademais ese desparpajo fai falta. Moi ben, de novo ese contraataque que vai cara Raquel, que se levanta e pon o máis 4 no marcador. Vamos a ver como se repón agora o Calvo Xiria a estes goles rápidos que acaba de conseguir o Lavadores, porque tampouco está ofrecendo
unha mala versión en ataque. O Calvo Xiria está encontrando solucións. Pasa que hai veces por precipitación ou por un erro no pase non está encontrando acertos. Quere ir Minia cara fora. Ese balón que parece que se escapa, pero non. Iba aí Lara, balón para Aida de novo. Lara, que ven esta xogadora. Golpe franco que foi fora. Sí, non, Lara aí non se vai a esconder. É unha xogadora moi directa. A mínima vai lanzar ou intentar esa penetración. Vemos agora o pasivo. Ui, vaya golpe, non? Hai blocaxe de Alexandra, que dará un pase, creo eu, non? A ver se podemos ver as colexadas. Aí devolve ese pase, claro. Sí, quedaba un pase. Ao final aí deron dous. O do saque de esquina, do córner. Ese pase de Aida sobre Mara. Que volvemos a decir que xa dixemos pola mañán nos partidos masculinos, e antes tamén o comentábamos, no caso de ter 3 pases, moi ben esa falta en ataque que sacaron entre Lara e Mara. Decíamos que no caso de que se fixeran 3 pases e hai un golpe franco, sempre se vai permitir o saque do golpe franco, e así sucesivamente. Vaya golazo de Minia ahora, ata que remate a acción ofensiva, non? Entón sempre vai haber un golpe franco, un saque, un golpe franco, un saque, ata que hai un gol, unha parada, unha pérdida ou se volva a iniciar o ataque de novo. O saque. Así que vamos a ver, volve a recortar o Calvo Xiria. 13-16, quedan minuto e medio aproximadamente para que remate esta primeira metade. Moi ben plantada a defensa do Xiria. E agora polo corto Marta Rodríguez, que bate a Nadia, que se lamenta. Eso que está pecando un pelín de abrir un... Aínda que a xogadora do Lavadores lanzou con moito espacio, pero antes nunha parada máis posicional sacoulle máis rédito, sí. Nadia. Quizás, aguantando máis. Sí. Quizás aí foise un pouco, deixoulle ese pau curto que ven. Que ven Minia. Esa conexión con Lara. E vamos a ver agora. Estamos no último minuto, confiamos en ter unha boa defensa, poder irnos con un marcador un pouco máis apretado. Que ben o xogo co pivote. Ollo que se hai lanzamento. Moi ben indicado. Non se girara a xogadora para buscar ese lanzamento. E ollo que ese Panchi quere ter unha opción de pedir un tempo morto, como non se echa agora. Vamos a ver que di o adestrador do Lavadores as súas xogadoras neste tempo morto da primeira metade. Venimos. Va, atentas. Tías, calma, ¿vale? Calma. Quedan 40 segundos. Jugamos con 7 este ataque, venimos al cambio aquí, jugamos con 7. No hay expulsión, prefiero un gol en contra que una expulsión y empezar con uno menos en la segunda parte, ¿vale? Cabeza, ¿sí? Bien, salimos con Uxía en el centro de este lado. Alex, aquí. Maya aquí en el lateral. Alex, Mara, Judith, Marta y Paula en el de allá, en el 2-3 de allá. Jugamos, Uxía, te la das a Alex y te metes a doble. Te metes a doble 1-2. Te metes a doble, la das a Alex y te metes 1-2. Alex abierta, Maya, vienes al centro, juego y 3 contra 2 aquí. ¿Ah? Venís al cambio. ¿Ah? Pois moi valiente Panchi, salindo con 7 agora. Tamén facendo unha xogada rápida en previsión de que as colexadas do encontro levanten o pasivo. A ver se Zarra puido preparar iso no tempo morto. Non creo que preparase que saliran con 7, sinceramente. Sí que é o que estaba vendo, salen con 6 por fora. Vai, creo que desdoblar o Xía. Sí, polo que decían aí, corto. Vai Maya, ese 3-2. Ollo que parecía que perdía o balón. Ataque novo, Ataque novo, van a repetir a mesma xogada. Eu penso que se equivoca Minia querendo salir aí. Non, pois. Despois, moi ben, xa Alexandra sale. Aí vai Maya, que finto débil, quere continuar. E ollo como están arañando segundos as xogadoras do Lavadores. Que ven aí.
Penso que se vai acabar aquí, xa non van a lanzar. E van a esperar para facer ese lanzamento directo. Bueno, pois as indicacións de Panchi de mira, non queremos un gol en contra, ninguna exclusión. E vamos xogada, a ver, ao final as gotas foron 40 segundos, como dicía, 41. Ben xogado, polo menos lle das a oportunidade, non perder un balón. Ollo ese pau largo, que desde aquí se mira moi ben. Ui! Pois ao final foi o corto, e menos mal que estaba Nadia para taxar ese balón. É que o Xía, home, non sei agora, pero é das xogadoras máis altas da categoría, do partido, con que levante un pouco o brazo por riba vai sobrepasar, menos mal que apareceu aí a perna de Nadia. Vamos a deixarvos agora con estas imaxes da primeira metade para descansar un chisco que as xogadoras e os adestradores poidan trasladar toda a información e volvemos ca segunda metade.
Bueno, estamos aquí neste descanso da segunda semifinal senior femenina. Estou con Lorena e con Marcos, xogadores da base do Xiria. Bueno, Lorena, contame, esta Final Four na casa, como estás vivindo este partido? A ver, eu penso que é un honor facer a Final Four en Carballo. O vexo moi ben, hai moita emoción, está moi ben, a verdad. Marcos, ti acabas de xogar unha Final Four a semana pasada, chegando ao final co teu equipo. Contanos como se vive tanto ali como na casa. Bueno, síntese moitos nervios, moita competitividade, sempre querer ganar, chegar ao final, pero ao fin e ao cabo non podemos, un pouco de tristeza. Ao final, tamén, se houvese xogado na casa, o ambiente sería ainda máis, porque quero recordar a toda a xente que a semana pasada, digamos que o sur conquistou un pouquiño o norte, porque as aficións de Abegondo Atlántico e do Xiria conquistaron aí un pouquiño porque levastedes a todo o mundo para baixo, para animarvos. Claro, o que tengo bo é o Xiria e a súa afición, sempre apoiando en todo e sempre dando un 100% de animación. E xa o estamos notando agora, porque de repente comezou esta segunda semifinal, encheuse este pabillón, o sea, se despois miramos un pouquiño, está todo cheo a parte de arriba. E nada, Lores, ti tamén estás por ali na grada, ali metida nunha esquiniña, contanos esta emoción que se vive aí, porque pinche berrar un pouquiño, non? A ver, estou moi emocionada pola Final Four, daquela estou berrando moito, porque gustame moito animar ao meu equipo. Penso que a afición é un punto moi importante para ter o equipo enchufado e para que poida conseguir resultados importantes. Pois nada, moitas grazas a partes e deixámonos coa segunda metade desta semifinal senior femenina. Estamos de volta. Mirábamos aí a Katy con Lorena e con Marcos, xogadores da base do Xiria, xogadores tamén asiduos das categorías na selección galega, que decían que, bueno, pois un poquinho que falamos ao principio, non, Pablo, que unha fase para o Xiria, vivila en Carballo, pero o pabillón prácticamente cheo, porque está prácticamente cheo agora, pois é un orgullo para eles e sobre todo pois para o club, non? Sí, a ver, é unha das armas máis importantes, das cousas que máis que temos no club, que é a afición. Hai tanto no femenino nos últimos anos subiu moitísimo o seguimento, subiu moitísimo o tema das nas categorías bases de xogadoras femininas, e tamén temos en masculino. Ao final temos unha afición moi fiel, que vale, houve momentos mellores, houve momentos ao mellor do tal, pero a xente é moi fiel. Ao final, si apostas pola xente da casa, atraeche máis xente, sinceramente. É a nosa filosofía, vira que veñan ao pabillón, ver xogar a xente que pode ser o teu amigo, veciño, veciña, pois eso dache un plus. Sempre si ver que o club vai medrando pouco a pouco, pois a xente vai se apuntando, é algo clave para un club que haxe un respaldo por parte da xente. Pois empeza esta segunda metade con esa reflexión de Pablo, un xogador, ex-xogador do Xiria, que a verdad, falábamos antes agora da parada de Nadia, que non buscara tanto salir como pero viste como lle deixou curto e depois foi con todo, claro. É máis, o lanzamento era lanzando hacia ela, ao largo é máis complicado lanzar, por iso deixoulle, foise con todo Nadia, e agora hai perda de falta en Carlos ataque Xiria. que sufriu, dicíamos, pois esa reflexión de un xogador que foi e que é unha institución aquí como eres ti, Pablo, que a verdad eu como ex-xogador tamén vir a xogar aquí a este Vila de Noia cheo, que xoguei unhas cuantas veces, é un placer estar aí na pista e sentir que vas a outro concello, a unha pista do rival, e ver que está todo cheo, que hai moita afición neste pobo, e como decías tamén, agora máis co tempo que pasa. Ui, vaya golpe se acaba de levar Uxía na cabeza, esa caída. Sí, batiu na pista. Ti tamén ves dunha zona onde se vive moito o balonmán. Por iso agradecemos que se enchan os partidos así. Era tamén unha gozada ir a esa zona, ver ese ambiente. Dache ese plus para xogar, tanto que sea a favor como sea en contra.
que os pabillóns a ese ambiente dalle máis sempre suma. Xa digo, tanto en contra como a favor, dache esa motivación. Se é en contra, se é tal en casa, vale, podes dar ese pouquiño máis de presión, pero da motivación ao final. Escoitar ruido axuda a disfrutar máis do partido. E o estamos vendo agora nesta, volve Malla, agora xa estaba aí pendiente. Uiva, gol, ollo que se non hubiera sido gol podrían haber sido 2 minutos. Sí. Pero ese ambiente do que falábamos é o que están a vivir as xogadoras do Calvo Xiria e do CDC Lavadores, que ollo, empeza a segunda parte como comenzou a primeira, pero cun detalle diferente. Nidia tocou os 3 balóns que lanzou agora Lavadores, algo que non pasou na primeira metade, e vamos a ver como leva eso tamén o Lavadores. Aí Aida que buscaba Lara que traslada o balón para Lucía que se levanta, moi ben defendida por parte de Uxía e de Sonia. Vamos a ver agora. Ben Lucía, Aida que quería trasladar, perde o balón, non o volve a recuperar, balón aí, gol. Vaya xogada, non? Parecía unha perda de balón, colliuna como puido, sacoulle ese paso sobre Sheila e anotou a pesar de tocar a Antía de novo. Moi ben Marta aí, roubando ese balón. E vamos a ver, agora ataca Aida. Ollo aí, balón para Lara. Un poquinho de calma agora o Xirian. Moi ben Aida aí no centro, vemos como anima aí a grada de Carballo as súas xogadoras. Sigue aí Lara que ben filtra ese pase, 7 metros moi claros. Balón que Lara lle trasladaba a Marta para conseguir ese 7 metros. Vamos a ver se vemos de novo a potencia, non? Eu creo que sí. Non sei se acabará en gol ou non, pero potencia vai haber. E aí a temos, sen aderezo, como decíamos pola mañán. Xa saca rápido Lavadores ese contragol. Balón para Alessandra que xoga con Uxía que se levanta. E vaya, que ben cambio ao lanzamento, aínda con contacto esta xogadora, Estaba desequilibrada, pero o brazo tiño libre, lanzamento con potencia. Lara que dice, pois mira, eu tampouco me quero quedar atrás, vamos sumarnos o carro. O mellor non era posición de lanzamento a mellor, pero ese brazo sacou ese lanzamento forte e volviu a notar rápida resposta do Calvo Xiria. Moi ben, ollo aí xa cortaran a xogada. Vamos a... O Dubra antes falaba, non? Agora o que importa é conseguir o objetivo para os dous conxuntos é ganar, non xogar ben, non meter os goles que as mellores xogadas, se pode facer mellor, pero que consiste en meter un gol máis que outro. Exacto, se pode facer co teu xogo, con túas armas, mellor. Se non, pois mira, un gol chorando para ganar, vale. Moi ben Malla agora, buscando ali a Sonia, busca Malla de novo esa finta que se levanta, moi ben agora, mirou a Malla que se estaba a Nadia que se estaba vencendo cara ao seu lado esquerdo. Aí Lucía que ben traslada, parada agora por parte de Antía o lanzamento de Elena. Ataca de novo Lavadores. Balón para Alessandra que cruza con Uxía. Non se pensa moito tampouco Uxía lanzar, Que ven esa finta. Sí. Pasos, moi ben pitado por parte das colexadas. Incurrido en pasos Raquel Santos. Anima Zarra as súas xogadoras, volve Malla a dirixir o equipo da cidade olívica. E vemos aí, move o balón, Malla parece 2-2 e 1-1 que tamén lle deu moito resultado na primeira metade. Que ben tirada aí vai a impar do Xiria. Raquel que quere seguir o balón, perde o recupera o Tamara. Balón para Elena. Moi ben o repliegue de Sonia. Que lle quita o balón limpiamente a Elena. Eses metros que lle tiña ganados Elena recuperou non Sonia en nada, E metió a maiores esa man para nese bote. Que ben. Aí Uxía se chega a seguir o balón. Son 2 minutos por parte de Elena. Eu penso que de frustración por haber perdido ese balón antes. Pero se Uxía chega a ser capaz de darlle o balón a Sonia, ademais dos 2 minutos podía haber conseguido un gol por esa lei da ventaxa. E vamos a ver que prepara agora o Lavadores nesta superioridade.
Temos aí Xoga con doble pivote. moi ben abertas as xogadoras. Ollo que Raquel quere fintar. Non é o mellor sitio para ir, sinceramente, sendo unha máis, xogando con doble pivote, hai que abrir un poquinho máis o campo. Ahora o buscan a pase. Sonia de novo, moi ben Nadia, que celebra a parada. E vamos a ver agora como resolve Xiria esta inferioridade. Con Aida no centro, vemos a Lucía no lateral dereito, a Lara no lateral esquerdo. Sacan o balón para Sheila. Moi ben Lara, que se quixo meter aí sin balón. Decías tú antes, non, Pablo? Cando xogamos con 5, como temos un apoio menos, movémonos máis. Sí, é increíble, pero os extremos desdoblan ben, danche máis apoios, que o mellor un ataque de 6 para 6 non xo dá. Moi ben aí o blocaje de Uxía e agora Sonia que non perdona. Tamén decías antes, non, no lanzamento que fixo o final da primeira metade Uxía de ese lanzamento de falta directa que pode ser unha das xogadoras máis altas da categoría, pois tampouco é boa idea ir a lanzar por riba dela. Non, para nada. Sobre todo se non ven moi xogada, ao final se vas directamente hacia as defensoras, ao mellor eres máis grande, máis pequena, pero levantas brazos, molestas. Se che ven máis xogada é máis complicado facer ese blocaxe por parte da defensa. E Sonia que volve a roubar outro balón ao bote. Vamos a ver agora Uxía que vai o débil de novo. Vaya salido punto débil ten esta xogadora, Xa o fixo ao inicio do encontro, vai moi directa. Xe digo, hai que sair un pouco máis, porque no caso de que nos supere, por poder ter unha axuda, senón estamos vendidas, por así decirlo. Recupera xa a xogadora excluída e hai moi que golazo. Onde puxo ese balón a xogadora zurda do Calvo Xiria. A ver se vemos. Deixaron de chegar aí a 6 metros. Aunque non teñan o mellor ainda un lanzamento moi potente, pero sí que ten moita precisión. Donde puxo ese balón. Que ven Raquel agora. Que moi ben, por certo, porque non houve absolutamente nada. Vemos que vai cara adiante o Xiria para conseguir ese gol número 20. E vai Aida de novo, que colleu o peso estes dous últimos ataques. Importante para o Calvo Xiria que aparezca Aida sobre unha dirección, por suposto, pero tamén que aporte o seu gol a piques de perder. Sí, recupera, sale Elena. Ollo que lle poden roubar o balón. Non, esta vez non. Para Elena, moi ben parado. Cuando non... Parecía que lle iba a facer Sonia a misma da anterior acción, ir ao bote, protexirse ben co corpo. Boa recuperación do Calvo Xiria, que se sobrepón a ese momento complicado desta segunda metade. Vemos aí Aida de novo con Lucía. Lucía con Aida, que busca esa finta para Lara, que lanza. É moi boa parada agora de Antía. Estaba ben lanzado por parte de Lara, pero apareciu esa perna de Antía. Dalle esa tranquilidade aos lavadores, xa que podía o Calvo Xiria poñerse a un. Que ben esa xogada hacia fora. Moi ben a defensa agora do Xiria. Vamos ver agora Raquel, pon o balón en xogo para Maya. Agora xogando con un poquinho máis de calma os lavadores. Non ten presa tampouco. Hai dous arriba, minuto 10. A verdade que queda moito, pero bueno, sí que miras inconscientemente o marcador, ves arriba, e ao mellor non te precipitas tanto. Ui! Vaya agarrón máis inoportuno, non? Aí nesa finta punto débil. Sale Panchi rápido, ca súa rapidez. Non sei, o mellor na caída. Pode ser, ademais foi así unha caída un poquinho fea. Sobre o lado, sobre o costado dereito. Recupérase Maya. Ademais, a axuda inconsciente tamén da xogadora do Xiria, da compañeira, neste caso creo que foi de Lucía, por cerrar, pois tamén fai que o golpe sexa un poquinho máis aparatoso. Vemos aí, xa preparada a Paula para lanzar os 7 metros. Tamén, colocación e potencia para por o 20-23 no marcador. E aí a grada de Carballo que anima as súas xogadoras.
E a afición de Lavadores, que tamén é numerosa, non se queda atrás. E agora vamos a ver seguro, igual que vimos no partido anterior, como suben un poquinho os dos equipos a intensidade. E ollo que queda moito, 20 minutos e moito tempo por xogar. Vamos ver agora. Un puntiño máis, van a subir seguro. Calvosiria para intentar recuperar os balóns, para intentar romper ese ritmo de Lavadores. Lavadores lógicamente non vai querer que anoten con facilidade. Veremos quen vai estar máis acertada. Aviso de pasivo. Moi ben, Aida, que ben esa circulación de Elena. Pero que ben ese saque rápido, pero estaba Lara dentro de la línea de 9 metros. E Sonia que lle está dicindo a Elena: "Ei, antes non te collín o balón, pero tampouco me vas colar, eh?" Aí, que ben ese lanzamento, como cambiou. Necesita moi pouco Aida para armar o brazo e lanzar, eh? No, a súa idea primeiro era de asistir, de pasar. Viu que quedou un pouquinho colgada, sorprendiu con ese lanzamento, a defensa non contaba con él. O balón por mala sorte foi ao pau. 7 metros, moi ben xogado por parte do Lavadores, moi ben Maya repartindo o xogo, encontrando de novo a súa compañera no pivote, a Paula. Vamos a ver agora. Está sendo o mellor xogador de Lavadores, non só por la aportación ofensiva, sino por la dirección de equipo. Paula tamén, que pois é exactamente igual que Marta. Tiran con potencia, xustan pa diante. O que conta é que o balón entre. Exacto, non hai que darlle moitas voltas, non? Ao final todos os goles valen o mesmo. Aí vai Aida, de novo Lara, que ben se levanta. Ollo que moi ben ese blocaxe. Moi ben aí as xogadoras. Que vai Sonia de novo. Ese gol. Sonia é un puñal nesas accións. Tanto para diante como para atrás, pero sobre todo para diante están facendo moito dano. Que ben Lara, que continúa cara a Lucía. Ese balón para Elena, parada da porteira. 7 metros. Moi ben, precisamente por estar esa xogadora do Lavadores dentro da área, que ademais estaba xusto tamén no medio. Foi unha pena porque o rexeite caíu nas mans de Lucía. Veremos a Marta. E outra vez, potencia para dentro. Sin amagos, ¿para qué? ¿Para qué máis, verdad? E vemos aí esas imágenes cas gradas deste pabellón Vila de Noia cheas. Balón para Uxía, ollo que se levanta, é moi perigosa. Raquel que continúa con Sonia. Raquel ahora na izquierda. Uxía que se quere levantar, non. Raquel para Sonia, que ben acaba de xogar este ataque Lavadores e que ven a parada de Nadia, que acaba de axudar moito as súas compañeiras. E a grada do Vila de Noia que volve a animar. Vamos aí esa permuta para que Aida caia aí no lateral dereito. Que ben, sí, pasos. Volveu a dubidar de novo. A verdad que non me fixei porque estaba fixándome en Lara, que estaba entrando a ver como era o desdoblamento, se había oportunidade, e no momento xa vin que sinalaron os pasos. Que ben Mara nese pase. Pero aí dubidou tamén un pouquiño Aida no momento de dar o pase, porque precisamente estaba mirando a Lara, e como Lara estaba ben defendida por Raquel, no momento de querer soltar o balón a compañeira Lucía, que estaba no centro, incurriu en pasos. Ollo que ten o Lavadores, balón para porse 5 tantos arriba, moi ben Lara. Sí, tamén estaba Natalia co seu pé dereito dentro da área. Vamos a ver agora o Lavadores. Move o balón Raquel para Maya. Maya que vai buscar, equivócase. Aí a xogadora do Lavadores. Moi bo robo de Marta. Vamos a ver agora que fai o Xiria. Aí está un poquinho despistada Natalia. Ollo que xa ten unha exclusión. Vai a bola para Antía, que para un pouco o ataque. Ataque non, imprecisións varias, non, nos dous equipos, sí. Pablo. Ahora queren xogar moi rápido. O pasa Natalia era moi complicado, non estaba ben posicionada, non estaba, creo, nin mirando para onde estaba o balón. Moi ben Lucía, perdón, Lara. Moi ben Lara, moi intensa. Sí, é un momento de imprecisións de ambos os conxuntos agora mesmo na segunda metade. Ollo que se vai Uxía, que ven Uxía buscando como fijou arriba. E outra vez Nadia. E moi ben aí
as xogadoras do Calvo Xiria. Vai Aida de novo, ollo que se busca aí, que arma moi rápido ese brazo, pero estaba Uxía preparada para cortar de cheo esa xogada. Vemos que saca Natalia, que ven Lara sen balón de novo. E gol de Lara, que é a xogadora que está máis activa xunto con Aida. Lanzamento aí sorpresivo, parecía que iba a acabar en golpe, pero de novo volvió a sacar ese brazo ao pau largo. Recurta esas ventaxes, necesitamos saber unha boa defensa, unha boa recuperación, poder correr. Que ben xogado, que lástima nese último pase. 22-25, ollo que Elena pode por o 23-25. Levanta a afección do Vila de Noia. Apoyan os xogadores e xogadoras da base, as súas xogadoras senior. Vamos a ver como vai este ataque. É o que necesitamos, poder recuperar o balón, sair en contraataque, como agora fixemos, que o pabellón se veña un pouquiño arriba, ver se poñer esas dúbidas no equipo vigués, lanzamento agora fora de malla, poder meternos un pouquiño máis no partido, xa que queda moito, 2 abaixo, é importante estos minutos. Ollo aí que Lara volve a buscar, unha lástima, ese balón non... Cuando se ven lanzamentos así, é verdad que é unha pena que non se aloxen dentro da rede. Un polo gol e outro porque lle iba a dar tamén un poquinho máis de emoción ao partido. Se é máis se cabe todavía. Move Xiria o balón para buscar ese tanto que lle poña a un. Que ven Lara de novo. Boa acción aí de Aida, ese cruce hundindo a defensa en esa distancia. Lara, entre que está con confianza, está acertada, está salindo ben as cousas, hai que buscar. Aida é unha xogadora inteligente, seguramente os seguintes ataques, o próximo vai ser buscando unha acción para Lara, que saque ese brazo que está dando tantas cousas positivas ao Calvo Xiria. Que ven aí esa continuidade co pivote por parte do Lavadores. Temos aí a Naira que xoga con Maya que vai para Raquel, a zurda, o poste. É a xogadora de Lavadores que colle o rexeite, pero apoia esa man porque se tropezou. E vamos a ver agora balón para por o empate no marcador. Temos aí a Panchi co cartón do tempo morto. Seguramente se acaba en gol este ataque, Panchi pedirá tempo. Vemos o cruce outra vez. Que ben Lara, oye, moi ben o contacto. Aí saca Antía ese balón, que ben Lucía. E corta aí ese xogo, non? De pedir o árbitro a ver se mo dá. Que ben Nadia, e Nadia parando. Ahora está un pouco precipitado o ataque do Lavadores. Sí. Está quizás elaborando ahora moito máis o Xiria. Claro, cando non te están saindo as cousas é cando máis calma tes que ter, pero bueno, fomos xogadores, estás aí, ves esa posición e agora vou lanzar, desde no banquillo van a dicir calma, que despois reconócelo e hai que ter un poquinho máis de calma. Moi ben Armans aí ahora da defensa dos Lavadores. E ollo que Elena quédase aí e Raquel o ve, por iso sube rápido. Aí balón. Ollo, xa lle mirou as intencións Nadia a Marta Rodríguez. Aida que quere trasladar o balón. Tempo morto por parte de Zarra. No límite. No límite. Parecía que iba a haber perda. Aida iba toda enfilada. O pase non era o mellor. Escoitaremos a Zarra. Una putada tener que poner el tiempo muerto cuando estamos de puta madre, ¿vale? Pues tenemos que centrarnos. Cambiamos, ¿dónde está Lara? Antes cambio ataque de defensa con Sheila, ¿vale? Que defiendes en el 2, ¿de acuerdo? Estamos jugando muy organizadas muy bien y están apareciendo los espacios, ¿vale? Estamos aplanando la defensa en el centro y Lara va a lanzar ahí, también puede lanzar. Estamos bien, venga. En defensa seguimos igual, ahora sí hemos empezado a salir a la Coimil, ¿de acuerdo? Y tiene más dificultad. Venga,
Zarra, unha pena ter que pedir este tempo morto porque estaban xogando moi ben. Pero eu creo que foi máis tema de respiro, de tomar aire, porque hubo un momento agora de subidas e baixadas. Sí que é verdad que están nun mellor momento que Lavadores. O mellor incidir, incentivar animar esa defensa que están facendo sobre Uxía, e sobre todo volver a ese ataque sobre Lara que sabemos que vai dar descanso en defensa por Sheila. E tamén, pois, valorando a opción que ven agora Lara facendo ese corte largo, Lucía que aproveita para pôr o empate no marcador. E decía tamén aproveitando que, bueno, Panchi, no caso de que sigan as cousas indo nesta dirección, terá que pedir o seu tempo morto dentro de 5 minutos. Entón vai a darlle tamén a Zarra a opción de corrixir outras cousas que poidan pasar agora no partido, que ven ese balón por parte de Mara, que lle pasaba a su irmán, vai Elena, dentro. Como cambiou o partido. Primeira vez que Xiria se pon por diante no marcador. E agora Naira, que consigue esa penetración, esos 7 metros que vai lanzar de novo Paula. E decías, Pablo, sí, cambiou o partido muitísimo. Que vamos a ver agora. De novo ese lanzamento. Decíamos os últimos 10 minutos, pois temos o empate servido. Vai ser un partido interesante o desenlace deste encontro. E así que imos ver que nos aportan as xogadoras do Xiria. Ui, cuidado con ese agarrón. Vemos aí, recordamos que a Zarra xa leva 2 tempos mortos, ainda lle queda outro máis que pode solicitar cando queira. E Panchi ten 2 tempos mortos por solicitar e un ten que solicitalo antes do minuto 25, se non o quere perder, E Aida por fora. Non mirastes agora a Pablo, pero facía o xesto de pero entra, muller. Sí, eu creo que tiña sitio, eu creo que lle quedaba un paso máis. Sí. Pero intentou sorprender con ese lanzamento en apoio. Que tampouco era mala opción, porque a porteira estaba moi plantada. O mellor a porteira conta que vai dar ese paso, lanzar en salto. Exacto. E o mellor pode ser sorpresivo. E vamos a ver agora. Circula Raquel, que ven aí as fintas destas xogadoras de Mara. Aí buscando, es un pouquiño, agora un pouquiño atrás a defensa do Xiria, con xogadoras tan fintadoras. Sí, pero por exemplo, exacto, está decir, non está o Xia, non está Mara. Podían salir un pouquiño máis. Perdón, Mara, Maya. E aí está o gol de Paula, que é a que está asumindo. Panchi, que lle pide ás xogadoras que sigan creendo, intenta animalas do mellor xeito posible. E a grada do Vila de Noia que anima, como é lógico, o equipo local. Ui, esas caídas son complicadas, pero esta xogadora é un ferrote, Pablo. Sí, a ver, xe digo, non escapa do contacto, suele ir, que ven ese pase. Moi ben. El lanzamento liftado, ¿no? Todavía. Con liftado de Natalia de Forte de Escuadra. El bo pase de Lucía, ese xogo de 2-2. Aí vai Raquel de novo e agora fixo yo mismo Nadia, casi acerta. Pero non tapou de todo. Pero tamén Raquel dixo antes, para este agora vou tirar un poquinho máis rápido. Esos cambios preparados, vemos aí o segundo adestrador, Juan Lampón, co cartón do tempo morto. Que ben Lara, por favor. Que ben Lara, que é a que está desarmando a defensa do Lavadores. Está facendo un partidazo. Esta rapaza xuvenil, non? Que sí, antes, xuvenil de segundo. Pois está botando o equipo senior ás costas, que xunta agora ca moi boa intensidade as accións defensivas que está a facer o Xiria. Está aportando moito. E aí vemos como Naira non é capaz de pasar por Tamara e por Natalia. Pois por falar, sempre me pasa o mesmo. Lamentase Tamara nesa acción. Non... Que ben. Me parecía que mirara polo retrovisor. E volve aí ese balón.
cara a Aida, que ordena o ataque. E sale a xogadora de moda deste partido do Xiria, Lara Souto. E Lucía, que se levanta e non hai nada. Balón para Lavadores, non. Por coller o balón, moi ben explicado tamén por parte das colexadas, por coller o balón dentro da área. A mí pareceume tamén claro. E aí vai. Gol. Gol. No, a dúbida tiña no Rexeite se chegara a apoiarse a verdade que había 3 xogadoras, non sabía se chegou a apoiarse si que indicaron as colexadas, ben sinalada. E miramos que Panchi pide ese tempo morto. Quere ter un máis para despois de que se rematen esos 25 segundos. Vale, seguimos. Está bien. Mala suerte ahí, atentos a que rechacen, vale. Mala suerte ahí, está bien. En defensa, por favor, atenta, está perfecto. Único cuando disuadimos fuerte que el desdoblamiento de este lateral, atenta a no cruzarnos, ¿vale? Sí, partir de ahí cabeza. Jugamos, situaciones como ahora. Camiseta con, enlazamos. Y esas situaciones de 1 contra 1 de Naira y Mara. Con continuidad y después hacia afuera. Si se quedan bravitas, fuerte a los unos contra unos en el centro, ¿vale? Como ahora, ¿vale? Seguimos, Pois Panchi tamén, non? Trasladando calma, dicindo as xogadoras que está ben, que estén un poquinho máis activas, sobre todo nos rexeites, porque agora colleu un par deles Xiria. Tamén encarando estes últimos 5 minutos. Non falamos en toda a mañá, pero vamos a decirlo agora. Ollo que hai posibilidade de prórroga. Veremos, xa digo, vai ser un partido de 5 minutos, donde vai ser clave o acerto, e creo que na portería, e sobre todo non ter perdas de balón. Non facer que os equipos corran. Exacto. Non cara adiante, que ademais é onde se sinten cómodos. Ollo que puido incurrir en pasos a xogadora dos Lavadores, pero non miraron así as colexadas. Volve Maya a atacar, volve a atacar Mara. Que llegó nombres moi parecidos estas rapazas, Traslada. Ollo que está o pasivo a piques de pintarse. Vai Alexandra, que ten que buscar o lanzamento. Moi boa defensa no Calvo Xiria. Eu agora mesmo volvería a meter a Uxía no campo, Levántase, parada de Nadia. Gran defensa, moi intensa, chocando. É o que dicía, Uxía dache un pouco máis, faiche que a defensa saia, pode generar esos espazos na línea de 6 metros. Creo que vai a sair, creo que parece que non está aí cantando. Non sei se Maya tamén pode aparecer. Que ben Lara sen balón. Era Marta ahora mismo. Perdón, Marta. Apareciu. Sí, totalmente. Pero tamén está creando moitos problemas neses desdoblamentos do extremo. Era o que dicía Panchi antes. Bueno, que fagan o desdoblamento, pero contamos ben, non? Que están perdendo aí un pouco. Aí, ollo ese erro de pase. Vai Aida de novo, que se intenta xirar. Ollo o lanzamento. Aí que virtuosismo estamos vendo hoxe no Vila de Noia nas semifinales femeninas. Pasivo. Aí vai o primer pase. Vai Aida a buscar, no, segundo, levántase Lara, balón moi centrado, Natalia que colle o rexeite, 7 metros e 2 minutos. 7 metros e 2 minutos. Que falaba Panchi no tempo morto, os rexeites. E que cuidado, porque agora, ata o minuto 28-30, o Lavadores vai estar cunha xogadora menos pola expulsión de Alexandra. E vamos a ver, 7 metros para Valientes. E transforma de novo ca súa delicadeza habitual Marta, que está sendo efectiva no día de hoxe. Pois o que falábamos, Uxía e Malla ao campo, en inferioridade ao conxunto vigués, que tampouco non quere deixar valer a súa portería, que ben xogado agora. Agora é máis complicado, se gustou moito, tapou moi ben Nadia. Sí. Vamos a ver agora. Pois se con toda abaixo, é verdad que a xogadora tamén lanzou en caída e é máis complicado lanzar arriba. Gran parada da porteira Salleira. Pois vamos a ver agora. Oportunidade para o Xiria de Porse. 2 goles arriba, faltando 3 minutos. 2 minutos e medio do encontro. Lara que busca, filtra balón.
pérdida, ese erro aí, esa precipitación por parte da xogadora de Carballo. E vemos replay. Ollo que ben Natalia, que ben Natalia. Perdón, Marta, que ben Marta. Sí, parecía que foi ao bote a sorprender, non contaban aí que aparecese unha xogadora do Xiria, quedara un pouco descolgada Marta. Vamos a ver agora estes movimentos. Moi ben aí, Maya que quere buscar. Estaba Mara intentando entrar tamén. En 25 segundos recupera a xogadora excluída o Lavadores. Está Lavadores arañando uns segundos sin inferioridade. E ollo que ser capaces de empatar agora é moi importante, pero empatar en esta inferioridade. Move a bola o Lavadores, apreta o Vila de Noia. Mara que intenta buscar. Moi ben a defensa por parte de Lucia. Recupera Lavadores a igualdad, saliu Paula. Pasivo 1, 2, lanza Maya, precipitación e agora sí, agora non saliu como na primeira parte, foi moi rápida. Quitoulle da man aí a Marta Rodríguez. E moi ben Nadia. E un ataque novo para volver a Porsa 2. Entramos en nada, en 2 segundos, 1 segundo, no último minuto de encontro. Máis emoción imposible, Pablo. Sí, importante este ataque. Ollo que estuvo o borde, se queda exterior do Lavadores, o borde falta en ataque. Falta en ataque, podía haber ese pase a Marta. Move aí. Vemos a Lara que se quere levantar para. Ollo que piden calma. Hai un ataque 30 segundos. Panchi vai pedir o tempo morto porque o ten na man. Preparará algo. Vamos a ver que fai. Seguramente ahora vaya a pedirlo cuando falten 15 segundos. E aquí o temos. Vamos a escoitar as palabras do adestrador do Lavadores. Vamos con 7. Pero mantenga usted afuera. Mantenga usted afuera. Vale, jugamos con 7. Jugamos con 7. Vale, sí. Jugamos con Alex en el centro allá. Uxía abierta. Maya, Mara, Raquel, Marta y Paula. Vale, sí. Vale, jugamos lo mismo. Tú aquí. Jugamos lo mismo que antes. Alex, se la das a Maya y te vas a 1-2. No, te vas a 2-3. Ponte 1-2. Ponte 1-2. ¿Vale? ¿Sí? No, vete a 1-2, perdón. Vete a 1-2. Vas a 1-2. Alex a 1-2 y viene Uxía fuerte. Viene Uxía fuerte. Si me sale, la traslado y juego aquí. Si no, sin miedo. ¿Vale? Movemos. Si no hay gol, presionamos. Valiente Panchi. Querendo buscar o empate de novo a mesma sí, o mesmo procedimento do final da primeira metade estaba claro, ao final estás un abaixo, non é o mismo como se estuveras igualado, hai que arriscar. Eu penso que agora si Zarra xa terá un pouco contemplado. Sí, eu quero pensar que sí, xogan, ahora non vai Uxía adentro como foi na primeira metade, vai ser ela que se xogue. Sí, moi ben boa pitado. Axuda de Tamara. Ollo aí. Muy bien, tienen que salir. Ollo ahí. Hay que xogar su lanzamiento. Ahí va. No hay nada. Xiria, que vaya a ser o equipo que acompaña o Cangas nesta final da Final Four de categoría senior femenina. Menudo final acabamos de vivir no Vila de Noia. Para min a xogadora do Lavadores tira totalmente libre. Nadia está moi acertada, sí, tapando con todo o espacio. Abaixo. Moi ben xogado por parte dos Lavadores esta última xogada. O balonmán é así, hai momentos dos partidos mellores, peores. Pero Xiria acaba de elevarse esa praza, esa última praza para a final. Miramos como as xogadoras do Lavadores dicen que teñen que ter a cabeza moi alta e van a saludar as xogadoras do Lavadores. Menudo partido, Pablo. Partido de altibaixos por ambos os conxuntos, mellor Lavadores en algúns momentos ao inicio do partido,
incluso no inicio da segunda metade, e o Calvo Xiria supo se repoñer a ir por abaixo, supo manter a calma, seguir a súa filosofía con a Lara Souto inconmensurable dende o lanzamento exterior, Aida na dirección, e sobre todo o que falamos ao inicio, Nadia apareciu, bueno, todo o partido, sobre todo ahora ao final, doulle esa victoria, esa clasificación para a final de mañán. Felicitar a Lavadores tamén que fixo un gran encontro, quizás o mellor o aspecto físico de Malla ao final viuse un pouco tanto de Malla como de Uxía, botaron un pouco de menos ao final do encontro Lavadores, pero ben peleado, unha Antía inconmensurable tamén na portería, que ao final cando é un partido así con este resultado son detalles pequenos que deciden o encontro. O resultado está claro, vemos aí como Panchi quería levantar, llamar a las súas xogadoras. E a nivel feminino, aparte de ter un duelo Xiria-Cangas na pista, vamos a ter un duelo Xiria-Cangas na grada, porque mañán conto con que se desplace tamén a Marea, non? E vayamos a ver un moi bo ambiente neste Vila de Noia. Seguramente, hoxe xa houve ambiente, pero viña condicionado ao partido que hai da Sobal en contra Puerto Sagunto. Seguro que sí, xa nos partidos que se enfrontaron na Liga houve bastante xente que se desplazou, e vai ser un encontro moi bonito de ver na pista, e vai ser moi bonito tamén na grada. Pois xa temos as finales cerradas, mañán ás 6:30 veremos o Calvo Xiria que se enfrontará o Tapería dos Chata Balonmán Cangas. Antes, ás 4:30 veremos o Paraíso Balonmán Rasoeiro que se enfrontará a SAR, e pola mañán ás 10:30 o partido que enfrontará o Guardés e o Magope 6 do Nadal, e a continuación o Lavadores Carballal. Pablo, un placer, creo que tú te quedas agora para o partido de Primeira Nacional. O placer é meu, Charlie, estar aquí, poder vivir así este partido. Sí, tócame seguir traballando, entre comillas. Temos agora partido de Primeira Nacional entre Calvo Xiria e Cañiza, daquela toca estar aquí outro pouquiño máis. Pois moita sorte para o Xiria neste partido, noraboa para as xogadoras do conxunto de Carballo, e vémonos mañán no primer, terceiro e cuarto posto desta Final Four. Moitísimas gracias por estar aí, e deixamos estas imágenes do encontro que acabamos de vivir para despedirnos. Moitísimas gracias a todos e ata mañán. Ata mañán, adeus. Bueno, estou aquí con Lara, xogadora de juvenil do Xiria. Lara, primeiro de todo, noraboa, partidazo. A ver, moitas grazas. Isto increíble, na casa, con esta afección, victoria. Conta, repite o que me acabas de dicir fai 2 segundiños. Que estabas que? Estou temblando, levo toda a semana soñando con isto. Non podo asimilar porque foi increíble. Estuvo moi loitado todo o tempo. A verdade é que vamos contentísimas para casa.
Lara, de novo, estou segura de que todo o pabillón está de acordo comigo. Fixeches un partidazo, Lara. Noraboa pola vitoria e noraboa polo teu partido, de verdad. Grazas, moitas grazas. E bueno, agora falamos un poquinho. Rival de mañán, Cangas. Eu creo que tamén vai ser un partido moi igualado, pero creo que se seguimos ca intensidade hoxe, en defensa tanto en ataque, que podemos con todo. Nos confiamos ata o final. Lara, vaya partido, vaya intensidade, como ti dis. Isto, ata o último segundo, pouco non sabíamos quen iba a levar o partido. No. Madre mía, a afección e todo axuda moitísimo, queiras que non. Dios, levamos preparándonos toda a temporada, entrenando 4 días por semana. Para isto estamos contentísimas. Mira, Lara, véxete tan nerviosa que, mira, vouche dar a oportunidade. Se queres darlle as gracias, o que queras, a todo o mundo, as túas compañeiras, a quen queires, porque mira, isto escoitas en todo o pabillón. Vale. Moitas grazas a todos e mañá por máis. Rematamos aquí, que non se pode rematar maior. Vémonos mañán no terceiro e cuarto posto senior masculino ás 10:30. Chao.